Fomentar o consumo de peixe, especialmente de lirio, é un dos principais obxectivos da cooperativa Santa Eugenia de Ribeira. Ademais da recente creación dunha marca de calidade, dende a Organización de Produtores están a desenvolver unha serie de actividades divulgativas, como as Xornadas do Mar celebradas esta mañá no colexio do grupo. Pois o que tratamos con isto é de darlle un pouquiño de visibilidade tanto á cooperativa, a Organización de Produtores Pesqueiros 83, que é a única que hai en Ribeira, e tratar de promocionar un pouquiño os produtos que temos, as especies de peixe que máis pescamos. Nesa iniciativa estamos, acabamos de crear unha marca que é Lirio de Ribeira tamén, que o que fai é aportar un pouquiño de valor ao que vimos facendo durante moitísimos anos, diferenciarnos de outras formas de traballar esa especie, o lirio, aportando así un pouquiño máis de calidade, que o consumidor sepa que a marca Lirio de Ribeira é confiable, que ten unha calidade moi boa e que ten uns estándares que se respetan baixo esa denominación. Os alumnos de quinto e sexto participaron ao longo da mañá en diversos obradoiros, centrados na actividade pesqueira, as bondades do consumo de peixe e mesmo tiveron ocasión de facer gala da súa creatividade, deseñando unha campaña publicitaria para fomentar o consumo de lirio. Primeiro fixemos uns cartéis para promocionar así un pouco o que quixéramos, pero tiña que ver sobre o mar. Tamén nos falaron un pouco do que era, pois, os cooperativos, o PP, bueno, pois logo tamén nos falaron da nutrición, do importante que era o pescado, das vitaminas e todo o que tiña. Bueno, contaronos cousas moi interesantes, a verdade, gustoume moito. Lo conocía porque hicimos un trabajo del cole donde teníamos que hacer como un anagrama o algo así, se llama, donde Manuel, mi nombre, al final tiene una L, pues ahí lo completé con L, Lirio de Valle, porque era lirio. A xornada rematou cunha degustación de lirio de Ribeira en tempura, do que os pequenos deron boa conta. Está moi bo. Gustouche a preparación? Sí, me pareceu moi interesante. Está muy bueno y sabe mucho mejor que otros que he probado. La preparación foi moi boa, la verdad. Sueles comer peixe na casa? Sí, moito. El lirio de Ribeira? Creo que sí, tamén.